Contáronme desde neno que alá polo século IX un cabaleiro do rei caeu a mar nalgún lugar de Fisterra. Aquel nobre mozo era xeneroso e ben querido polos seus vasalos. Todos os que o coñecían choraron amargamente a súa perda. Mais triste se couber o non encontrarse o seu corpo. Os lallos e sons misteriosos que se oían polos acantilados fixeron que ninguén se extrañara cando comezaron a correr rumores de que fora secuestrado por unha serea. O tempo das sereas. O tempo das sereas é outro tempo. Un segundo dura unha eternidade.
Ese tempo inexistente crea a lenda. E a miña familia e os máis vellos do lugar contaban como o máis natural do mundo que tivera fillos con Sedeo. Todos o criamos. Tamén se contaba que volvín cos meus fillos, despois de moito suplicar, coa excusa de educalos como nobres. Seré accedera finalmente ao meu porfiado empeño, mas impuxo unha terrible condición: que os fillos dos nosos fillos, que tiveran os ollos azuis e escamas nas pernas, todos eles volverían ao mar con ela. A partir de entón, os meus parentes, os mariños de Vilasoán, quedaron condenados.